O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Moi boas, señoras e señores, benvidos, benvidas, nova edición do noso Recuncho dos Libros, neste caso, estamos a luns 25 de maio, unha media tarde, e como sempre, toca botarlle unha ollada a todas as recomendacións, novidades e tamén suxerencias que nos chegan na biblioteca, da man e da compañía dunha das persoas que máis sabe de libros, cando menos aquí na nosa vila, como é a nosa bibliotecaria Anabel Alonso. Moi boas, Anabel. Moi boas, pero non sei se serei a que máis sabe de libros. Bueno, pues, todas as semanas aquí o demostras, a verdade. Comezamos, como sempre, con recomendacións, con novidades que chegan á biblioteca para os máis pequenos da casa, non? Pois sí, traigo vos nesta ocasión dous libros para pequenos, un para bebés directamente e o outro para nenos a partir de 5 ou así. O libro de bebés, que é un libro en castelán, se chama Trabajosos, de Agatha Crolac, e é un libro moi chulo no que aparecen diferentes osos con diferentes profesións. Entonces, digamos que o libro que é un libro para bebés, a tapa é de cartón e solamente o único texto que aparece é a palabra que define o oficio do oso nese momento. Entón, aparece pois o debuxo do oso coa palabra que tal, e digamos que como os atributos desa profesión. Pois, por exemplo, temos aquí aberto bombeiro, e entón se ve pois coa mangueira, co casco, ou policía, e se ve aí como dirixindo o tráfico, pois xardineiro con unha regadeira, non sei que, e é como unha maneira como de aprender as profesións e ver que digamos que elementos son os propios de cada profesión. Chama a atención que ven escrito o nome de cada profesión como se fora escrito iso por un neno pequeno, así coa típica letra. Claro, e tamén pensando en eses nenos que todavía non saben ler, e como é un libro que non ten prácticamente texto, porque o único que ten é, digamos, o nome da profesión e nada máis, é un libro perfecto para inventarse historias cos rapaces e coas rapazas, porque podes partir da imaxe da nadadora, neste caso, inventar unha historia sobre unha nadadora, ou partir de calquera destes osos que además son moi bonitos, sempre digamos que ven sendo como a mesma estructura, ¿no? E cada profesión ten as súas tal. Me parece unha cousa moi bonita e me parece que para eso, para traballar cos bebés en plan como se chama o que curta o pelo, que tal, ou como se chama o que fai os pastéis, ou non sei que, me parece unha maneira moi chula de aprender as profesións e as cousas que son propias de cada profesión. Ademais, esta autora tamén conta con outro tipo de libros tamén dirixidos, pois iso, aos máis pequeniños e demais, pois, por exemplo, para traballar a tolerancia e esas cousas, que estiven botándolle un ollo aí ese, por exemplo, de Con estos pelos, non? Que traballa o tema da tolerancia e demais, e tamén se sigue a mesma liña, máis ou menos que... Sí, digamos que son libros divertidos e tal, pero ao mesmo tempo que teñen un componente educativo. Bueno, en este caso, pues, dentro destas coleccións para bebés de folla de cartón, que tamén fan que os bebés poidan ter o libro como se fose un xoguete, ¿no? O sea, manipulalo. Sí, que aguanta máis que un de papel habitual. Que non teñen que pensar se rompen ou non rompen as follas. E a suxerencia esta semana en galego é un personaxe como é Elmer, o elefante de cores, que é moi coñecido, non? Pois sí, é un clásico total da literatura infantil. En este caso, unha historia nova de Elmer e as baleas, e, bueno, este personaxe é un conto destes super clásico que eu creo que casi todos os nenos e as nenas do mundo deben de ter na casa, que este David McKee fai moitos libros destes que promoven a igualdade, pois, bueno, xa conocedes todo, supoño, a historia de Elmer, ¿no? Que é un elefante que en vez de ser gris, como son todos os elefantes da súa manda, pois de cores, e como el intenta nun primeiro momento pasar desapercibido no medio dos outros e se intenta disfrazarse de gris, pero ao final asume que ele
como é Sí. e xa está, Ten non? unhas diferencias e Sí, xa está. e listo. E como todos, además, todos os elefantes agradecen que el tamén asuma eso, non? En este caso, pois, é unha nova historia de Elmer, que neste caso Está co Curmán, con Bilbo. sí, e vai a ser unha historia marítima coas baleas. E nada, bueno, eso, pouco que decir destes libros porque David McKee é un clásico e Elmer outro clásico, hai xa merchandising de todo tipo de Sí, son como o monstro Elmer. das cores Sí. ou o Polo Pepe e demais, non son... Sí, incluso máis clásico, porque Sí. estes digamos que son máis recientes, pero es que Elmer xa é un veterano da literatura infantil. Para os que temos algún aniño máis, que nos traes esta semana? Pois traigovos, en primeiro lugar, unha novela de Jacobo Vergareche, Las despedidas, que hai pouco limos no Club de Lectura. É unha novela que conta a historia de unha parella que está medio amañando unha casa que teñen de vacacións en Menorca, e digamos que o protagonista masculino, Diego, que é o narrador da novela, está escrita desde a súa perspectiva, digamos, vai a tomar un día un café ao Porto coa filla e descubre ali unha muller coa que tuvo unha relación no Burning Man. Este festival de música que hai en Estados Unidos peculiar, que é no medio do deserto e que escapa completamente supuestamente, vamos, polo menos, do capitalismo e Sí, bueno, o que pasa que agora creo que está tomando un pouco xa polas clases sociais máis altas e entón que eso cambiou un pouco ese espírito, pero bueno, entón lembra en ese momento esa muller nese festival axudoulle a pasar un trago importante da súa vida e este volver a vela desperta en el un montón de problemas, bueno, de problemas no, de conflictos sentimentais. Isto de pensar que sempre o que tivemos atrás o pasado é moito mellor. Sí, e ademais é un fantasioso o protagonista, todo o rato está pensando e agora si vou e lle digo e ela me vai a decir e non sei que, está como anticipando continuamente un montón de cousas que despois non suceden. Entonces, é unha novela moi interesante, a mí me parece que se lee, bueno, unha novela pequeniña, pero se lee de un tirón. Jacobo Vergareche ten outra novela que se fixo moi famosa tamén, se chama Los días perfectos, e digamos que son dous novelas bastante parecidas en certa medida, e é un autor que está un pouco como de moda, digamos, e me parece unha novela super doada de ler, que se lee dun tirón, moi interesante no que propón a nivel sentimental, un pouco contada desde esa voz masculina, desde esa masculinidade un pouco, quizá un pouco tóxica, pero creo que, bueno, eu a disfrutei moitísimo, creo que é unha novela Parece moi... crise de mediana idade, de típico Sí. madurito que cumple los 50 e que lle falta moito. Sí, máis como... É como un rollo, creo que é como un personaxe un pouco infantiloide, o sea que quéreo todo e non sabe que facer da súa vida e está cambiando de opinión continuamente e planea que vai a facer unha serie de cousas e logo fai as contrarias. Entonces, bueno, é unha novela moi interesante, a verdad. Gústame moitísimo a proposta que nos trae esta semana en galego, porque claro, unha temática que xa puidemos desfrutar aquí na mesma biblioteca cando neste caso foi Monse Balsa que presentaba o seu libro de Rotas, non? E tamén vai por ese... ten as mesmas protagonistas. Sí, digamos que o libro de Rotas de Monse Fajardo era máis deste punto, quizás era máis como un ensayo, este tamén é un ensayo, pero está contado como se fose un relato. Cada pequeno, bueno, estamos falando de, que non o dixemos, As tolas que non o eran, Mulleres no manicomio de Conxo entre 1885 e 1936, de Carmen Baliña, e fala de todas esas mulleres que foron internadas en Conxo, pero que realmente non tiñan ningún tipo de problema de saúde mental, sino que ao mellor tiveran un fillo de solteiras, ou foran violadas, ou eran pobres, simplemente. Claro, sí, totalmente. E entonces me gusta moito porque cada pequeno capítulo no que fala da historia particular de unha desas mulleres vai encabezado por unha copla do cancioneiro popular. Unha copla que ven a conto do que vai a falar. Perdón. Por exemplo, temos aquí aberto, ¿no?
cando unha violación era un susto, que é un dos capítulos, non? E a copla do cancioneiro popular é esta noite e diralo, terás as pernas lavadas e me de meter entre elas, aínda que seña a puñaladas. Me refiro, todas esas pequenas, pois eso, no caso deste caso, pois unha muller que é violada e acaba en conxo, pero tamén de unha muller, o sea, de aquí, de nenas non vos fiedes dos homes, ou viudas de vivos, ou os pais que non, si non eran capaces de facer de que as súas fillas arasen por donde eles querían, pois as podían internar sin ningún problema, o sea, incluso se deron casos a mellor de mulleres que por cuestiones de herdanzas ou que seña os homes as internaron en estes pabellones psiquiátricos para poderse facer coa herdanza ou coas súas propiedades. Entonces, realmente é unha realidade que non coñecíamos, que agora estas investigadoras, tanto Carmen Baliña como Montse Fajardo, están empezando a sacar á luz, e que hai como, digamos, como unha doble discriminación polo feito de ser mulleres, por un lado, polo feito de ser mulleres pobres, na maioría, polo outro, e entonces é moi difícil esa situación, non? Me encanta que hai se encabeza o libro con unha cita de Concepción Arenal que di, para a sociedade o que importa non é que haxa tolos, é que non se vexan. Claro. Entonces, ao final, agora que falamos tanto de saúde mental, ¿no? Que é un tema que está como continuamente nas nosas conversas, que está nas películas, que está nas series, que está nos libros que lemos, estamos moi ¿no? concienciados de que súpetos somos todos. Pois botarlle unha ollada a como estas mulleres que ao mellor simplemente eso, pois tiñan un fillo de solteira, pois tiñan unha adicción, eran putas, o sea, calquera circunstancia podía facer que elas acabaran internadas. E claro, estamos falando de un internamento que probablemente non conseguisen sobrevivir, porque as condicións eran durísimas. Entonces casi era como unha condena a morte. Doe. Nada máis ler os títulos de cada un dos capítulos e que doe. Sí, primeiro que abriche, a verdade que... Sí, ou este pai dame viño, ou aqueles fillos que nos tolearon, ou esas histéricas insoportables. Son destes libros que iso, que fan dano, pero que son necesarios. Totalmente necesarios. E que a veces tamén nos fan ver a realidade actual con outra perspectiva. Porque esta cuestión da histeria, por exemplo, que a calquera muller que se saíse da norma ou que protestase ou que se rebelase xa se calificaba como unha muller histérica e parece que todo dependía e que era algo como da nosa natureza ser histéricas, non? Parece como que os homens non podían ser histéricos, éramos solamente nós, non? Entonces, ese continuo etiquetar como que cando as mulleres que ao mellor se deixaban levar máis polas emocións ou polo que fose, xa se consideraba que estaban enfermas e que eran unhas histéricas, me parece que hai que revisitalo, porque creo que tamén en certa medida sigue pasando hoxe eso. Vamos con temas máis agradables? Sí. Que che parece? Falamos de Martes de cómic. Sí, nos falamos traes esta semana Martes de cómic. Unha obra de Oso Perozo e Andrés Castro. Pois sí, traigo vos unha banda deseñada que nós temos na sala infantil, dirixida a rapaces e rapazas de máis de 9, que se titula Sentinelas da Lúa Carmesí, como tú decías, de Oso Perozo e Andrés Castro, e que está ilustrada por Alexandre Senande. É unha historia fantástica, que conta como no albor dos tempos os seres míticos e os humanos coexistían en paz e en armonía, pero que hubo un momento en que os humanos empezaron a perseguir aos outros seres porque non eran iguais que eles e levaron á fogueira algunhas mouras acusándoas de bruxería, non? E como unha delas consigue fuxir e fai como un esconxuro sobre a humanidade, non? E como hai unha persona humana, digamos, unha nena, que pode
darlle a volta a esa situación e volver a xenerar unha situación de paz e de entendemento entre os animais, entre os seres fantásticos e os humanos. Nada, unha banda deseñada bastante clásica, pero, bueno, me pareceu moi interesante, toda esta mestura do fantástico e tal, que eu creo que además ao público así adolescente lle presta bastante. De feito, hai máis desta sí. colección, bueno, destas historias. Sentinelas no limiar das tebras, era, non? Sí. Nos, de momento, solamente temos esta, pero sí, hai máis. Hai continuación. Sí. Noxe toca falar tamén do noso patrimonio, e claro, chamou a atención cando estaba botando un ollo o guión, porque claro, falamos do Pazo de Rial, pero agora é un hotel, non? En hotel, sí. Bueno. En hotel, aínda que sigue declarado ben de interés cultural, moitas veces tamén hai que abandonar esa idea que temos de que eso sea unha desgracia, no sentido de que a veces darlle un uso ao patrimonio é a garantía de que ese patrimonio non esmoreza. Porque cando as cousas non teñen ningún uso, moitas veces non se amañan, non se, e é peor, non? Entonces, a veces, conseguir un uso é bo para o patrimonio. Dentro de que creo que aquí se fixeron algún tipo de intervencións arquitectónicas que, bueno, que deixan un pouco que desear. Pero, bueno, o Pazo de Rial está en Vila García, en Vila Xoán, foi levantado no século XVII, seguramente xa existía anteriormente algún tipo de edificación ali medieval, e foi por iniciativa da familia Mariño de Lovera. O típico pazo situado na zona alta, que pode ver toda a contorna, e é moi interesante toda a decoración que ten dos blasóns das diferentes familias que foron pasando polo pazo, non? Ten tamén unha capela, un pombal, e digamos que desde os anos 70 se reconvertiu en hotel. E entonces, se pode visitar, claro, porque te podes aloxar nel, se queres. Pois mira, non está mal ir pasar ali unha fin de semana, encima ahora que temos bo tempo estas cousas, pois mira. Claro, te vou facer un tour de pazos que non está mal. Pois mira, podémonos levar un libro de poesía, por exemplo. Sí, podemos levar un libro de poesía para neste camiño de pazo en pazo. Pois veña, levámonos un de poesía, que nos recomenda esta semana nos entreversos. Pois traigo un libro de poesía infantil, xa falábamos hai un par de semanas que vou intentar alternar poesía infantil e poesía para público adulto. Neste caso de un clásico, o sea, tamén, de Elena Villar Janeiro, que algunha vez xa temos falado dela, eu creo que nesta... Sí, eu creo que algún libriño máis dela xa que xa temos falado dela nesta sección, e que é unha poeta super coñecida, que ten justamente este libro, As señoras cousas, presentou non aquí, na nosa biblioteca, xa hai tempo, estuvo nos coles das Pontes falando cos nenos e coas nenas sobre este libro. É un libro pensado para rapaces pequenos, bueno, de máis de 5 ou así, e o que fai é, digamos que, atender as cousas cotiás que temos na nosa vida, non? Pois un poema dedicado ás pitas, un poema dedicado ás zapatillas, un poema dedicado á auga ou ás andoriñas, digamos que colle todas estas cousas da vida cotiá e a través da poesía fai como que dalle un novo significado a esas cousas e é como un xogar continuo con todas as cousas que tes ao teu redor. Sí, porque a poesía non ten que sempre falar de sentimentos, de amor, de dor, desas cousas. No, claro que non. E, bueno, é un libro moi... é bonito, además, ten unhas ilustracións bastante chuliñas de Marifé Quesada, e me parece que pode ser unha maneira de introducir aos nenos na poesía. Ademais, claro, esta poesía simple para rapaces que ten rima, que, bueno, que presta a ler. É unha autora moi prestada aquí na biblioteca? Sí, é unha autora, bueno, que ademais é unha autora moi polifacética, que ten moitísima produción, ten narrativa, ten poesía, me refiero, ela e o seu home Rabade Paredes e a súa filla María do Cebreiro, digamos que teñen, estiveron en varias ocasións aquí
na biblioteca, estiveron convidados polo grupo poético Alalá nos recitais que facía o grupo cando existía, e a verdade é que hai unha relación bastante cercana con Elena e con Xesús. Pois que continúe así. Deixamos a poesía para os máis pequenos, tócanos falar agora da suxerencia desta semana para os xoves de libro e peli, porque nos traes un libro, neste caso de Alejandro Palomas, para o que fixeron tamén película o ano pasado. Sí, pero que se acaba de estrear agora mismo, está nos cines agora mesmo, ¿no? Estamos falando de Un hijo de Alejandro Palomas, que ten a súa versión cinematográfica co mesmo título, Un hijo, dirixido por Nacho Lacasa. Conta a historia de un fillo, evidentemente, e digamos que a maneira de enfocar esa historia é que cada capítulo se conta desde a perspectiva de un dos personaxes, ¿no? Do propio rapaz, pero tamén de seu pai, que está agobiado porque exerce a paternidade un pouco en solitario porque a súa muller ten que viaxar ao estranxeiro por traballo, desta nai ausente, da psiquiatra que trata a este rapaz, da psicóloga, perdón, que trata a este rapaz, ou dunha mestra preocupada por el. E digamos que hai aí como algún misterio, algo que iremos descubrindo no libro a medida que se vaya completando a historia. Creo que a película, que está protagonizada por Macarena García e Hugo Silva, parte un pouco tamén tamén usa ese punto de vista subxectivo, ¿no? En parte da mirada do neno, digamos, e entón o que estamos vendo, digamos que está non é a mirada dese neno, que creo que está este actor Ian Cortegoso que fai o neno, creo que está estupendísimo. Eu polo que lín así polas críticas, que é o máis salientable da película. O máis salientable da película é como está ese neno. E, bueno, me parecía unha boa... Alejandro Palomas é un autor que prestamos bastante na biblioteca, que a xente gustalle, e me parecía unha boa opción, xa que está no cine, ahora estes días de calor, irse ao cine con aire acondicionado é perfecto. Un plan maravilloso. Despois vas tomar por aí un café e xa está. Xa pechamos. Pechamos mes de maio, tamén pechamos mes da autora do mes, hai que despedir a Begoña Camaño, e con que vamos despedir? Pois me gustaría falar da parte esta que ten que ver coa Begoña Camaño xornalista, ¿no? Que creo que moitos autores e moitas voces salientaron estes días que estábamos celebrando a obra de Begoña polo seu compromiso político, o seu compromiso cos medios de comunicación públicos, da información veraz, quero dicir que era unha muller que está moi involucrada en que a voz que se escoitaba nos medios públicos fose veraz e respondese ás necesidades dos cidadáns, ¿no? El creía, por exemplo, con lo que respecta á lingua, creía que unhos medios públicos fortes e que se construísen dende a verdade eran a garantía de que a lingua estuvese sempre presente e existise, digamos, ¿no? Entonces, creo que ese compromiso neste momento no que dubidamos moitas veces da obxectividade dos medios, porque nos informamos a veces tamén a través de sitios, de redes sociais ou do que sea, que tomamos incluso por verdade todo o que ven. Claro, e a veces veñen de fontes pouco contrastadas, pouco fiables. A mellor hai que volver ao xornalismo real, ¿no? O xornalismo feito por profesionais que non van que poden dar a súa opinión, porque todo Dios ten unha opinión e é lóxico, pero que se van a manter nos feitos, que van a explicar as cousas como son. E eu creo que eso é fundamental para a nosa supervivencia, vamos, para saber no mundo que vivimos, e Begoña Camaño creo que nese aspecto era un referente, igual que era un referente no feminismo, pero creo que no que se refire aos medios públicos claramente era un referente. E me gustaba salientar esa parte, digamos, porque ao final todo, o sea, o que celebramos nas letras galegas é unha cuestión ao mellor literaria e tal, pero tamén celebramos a lingua, digamos, ¿no? Celebramos que esa lingua galega é a que nos fai a nos ser diferentes, ¿no? Ter unha lingua propia significa ter unha maneira de explicar o mundo propia.
porque cada lingua explica a realidade, por eso é distinta a outra, porque a realidade é diferente. Entonces, perder a lingua a veces tamén é perder a nosa esencia e perder Parte as importante da persoas, nosa cultura, as persoas que somos, non? Sí. E en ese caso, creo que tamén un xornalismo que fale galego e que seña rigoroso tamén é importante. E me parece que Begoña Camaño representaba eso. Hai que darse chamamento, hai que ler máis xornais, hai que informarse polos medios tradicionais, e non facer tanto caso aos bulos ou o que sale publicado na internet porque sí, porque moitas veces vai como vai outra. Sí, ou polo menos ter sempre a dúbida, non? De, vale, isto de onde ven? Para saber se é unha cousa interesada ou se, polo contrario, é unha información veraz. Sí, bueno, pero tamén hai xente que non lle interesa, que vive anestesiada e que creo primeiro que lé e xa está. Bueno, tamén a veces a realidade se nos fai tan pesada, sí, que a veces tamén queremos escaparlle un pouco, sí, non? E é lícito tamén. Pois ímonos falar agora da nosa vila, porque, claro, vasnos traernos hoxe un autor, xa falábamos do seu fillo hai unhas semanas, porque o seu fillo publicaba un poemario, falamos neste caso de Marco Durán, e esta semana falamos do seu pai, Benigno Durán. Sí, pois falamos da primeira novela de Benigno Durán, de Guardián, unha novela que se desenvolve na zona de Vilalba, creo que ele é originario desa zona, con este protagonista, Alberto Aguiar, que despois de vivir uns anos en Madrid, volve á súa vila natal e nunha comida con os amigos e nun paseo accidental ve algo, ten unha visión, digamos, de algo moi fantástico que o deixa completamente interesado e ao mesmo tempo amedrentado en certa medida, non? Entonces ponse como a investigar sobre eso que viu, non? Ve unha cousa unha especie de procesión de persoas e cando se pon a investigar, digamos que se pon en contacto co seu profesor de cando el facía bacharelato, o seu profesor de historia, este a súa vez o pon en contacto con un catedrático de historia, que a súa vez o pon en contacto con unha catedrática de historia francesa e digamos que ese grupo desas 4 persoas empezan a investigar todo eses acontecementos. Entonces hai moita historia, hai moitos documentos, o sea, moita información histórica da zona, pero tamén hai moita fantasía e hai esta cousa do misterio de terte enganchada no que vai a suceder, e me parece que o libro é bastante agradable de ler, que te engancha moito e que estás aí deseando saber que pasa. Entonces, bueno, me parece esta mestura entre intriga e fantasía, ou, bueno, o así, ocultismo, digamos, me parece unha mestura moi interesante. A máis que volvemos ao que xa falábamos con Robert Cajiao, non? Que utiliza escenarios e utiliza localizacións que coñecemos de sobra. Sí, de feito, todo isto pasa na zona de Codesido, ao lado da Lagoa do Alligal, que todos coñecemos, a charca claro. toda a vida. Sí, a charca. E entón, claro, que esa situación este aí tamén nos fai que todo soe moito máis verosímil, os establecementos, as cousas que coñecemos aparecen aí, e entón eso sempre é como que lle dan un plus de verosimilitude á historia. Esta semana toca despedir Xoves na Biblio, non? Ata outono que ven. Esta semana despedimos Xoves na Biblio, porque ahora xa empeza o bo tempo e xa os rapaces non teñen ganas de meterse a ver unha obra de teatro na Casa do Peso. Despedímonos con un contacontos para bebés, que neste caso faremos na biblioteca, porque é un contacontos destos de proximidade. Entonces, a artista invitada é Catuxa, que nos ven a contar A Cepra Camila, outro clásico. Non é moito que tivechedes aquí tamén. Non, contando outro clásico, Chivos Chibóns. E ademais é esa maneira de contar para os bebés que implica moitas sensacións, o sea, tocar as cousas, os sons, bueno,
é moi sensorial todo o que fai, e a verdad que a outra vez, a vez que estuvo con os Chivos foi un exitazo, o sea que esperamos que esta vez volva a ser igual e que nos despedimos así este ano de Xoves na Biblia, bueno, este ano non, este curso, Sí. en outubro volveremos, por suposto. Dicías que aquí na biblioteca 6 da tarde, non? 6 da tarde. Pois aí estaremos coa Cebra Camila. Rematamos semana, repaso as actividades desta semana cunha presentación literaria, porque claro, este mes de maio tiveche desde todo, Tivemos de todo, toca sí. descansar un poquinho xa, pero bueno, tedes aí tamén unha presentación dun poemario. Pois sí, temos a presentación do poemario de Abraham Pérez, que se titula Praia Artificial, está publicado por Edicións e Producións Fetiche, e acaba de sair, é un poemario deste ano. Este autor é un autor, fixo filosofía, mestrado en filosofía pola Universidade de Santiago, e ten moitas outras publicacións, tanto de narrativa, como de poesía, como de ensaio. Ademais, foi gañador das residencias artísticas, tanto da Residencia Artística de Mariñán como a Residencia Artística da Illa de San Simón, este tempo que te permite estar ali escribindo o teu libro, ou, bueno, facendo a túa cos gastos, digamos, que pagados, sí. non? E me parece, bueno, pidovos a todos que vos acheguedes, porque creo que é unha cousa, o sea, que é un libro moi interesante, que pretende, o sea, en certa maneira representa como as luces e as tebras da nosa sociedade, e tamén invoca nese libro a figuras míticas da literatura, pues, como Pizarnik ou Silvia Plath. A semana que ven arrinca xuño, temos algunha programación que xa que poidamos adiantar, ou de momento vamos descansar un pouquiño, porque non sei cando comezades co horario de verán aquí na biblioteca. Pois comenzaremos a mediados de mes, sí, coincidindo coa reducción horaria de verán, e nada, en principio no mes de xuño temos pendientes algúns clubs de lectura, Sí. Este mismo día 20, o sea, esta mesma semana, o venres, o xoves 28, teremos a reunión do Club de Lectura de Novela Negra, e a primeira semana de xuño teremos a reunión do Club de Lectura de novela normal, que estamos lendo este libro maravilloso, el lunes nos E quedamos. xa rematades ata despois de verán? Non, tomades descanso? ainda leremos outro libro máis, que será que teremos a reunión a finais de xuño, principios de xullo, e aí pararemos xa hasta setembro. Con falarmos nos pasa o mesmo? Con falarmos nós seguiremos todo o mes de xuño e pararemos no mes de xullo e probablemente no de agosto. Pois mira, ainda tedes moitísimo traballo por diante, Sí. Anabel, Merecedes unhas boas vacacións, a Pois. verdade. Bueno, o que non van parar son o recuncho dos libros, o vindeiro luns seguiremos falando de máis actividades, seguiremos nos recomendando cousiñas. E a biblioteca seguirá todos, o sea, nunca pechamos, seguimos todo o verán abertos con novidades literarias e con recomendacións. Pois aí seguiremos. Anabel, ata o vindeiro luns. Ata o vindeiro luns. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.